O suceso producíase ao redor das 7 desta pasada noite, aquí nesta vivenda no lugar de Frións. Ao parecer, todo apunta a que o incendio se produciu por un cortocircuito nunha manta eléctrica. O incendio orixinábase ao redor das 7 desta mañá. Ata o lugar do sinistro, alertados polo 112, trasladáronse efectivos do Parque de Bombeiros e tamén do Grupo Municipal de Emerxencias. Eles foron os encargados de sufocar as chamas que se orixinaron no interior dunha das habitacións da vivenda, unha estancia que se veu moi afectada polo lume. Cando chegamos comprobamos que había un incendio, concretamente na zona dun dormitorio. Rapidamente extinguimos, non había ninguén no interior, estaba a xente, a familia evacuada no exterior. Extinguimos o incendio, como decía, bastante rápido, e despois o que nos levou un poquinho máis de tempo pois foi xa o que foi revisar todo o material que había no interior, roupa, sacala de tal forma para que non quedase ningún rescoldo, nin houbera ningún perigo. A chegada dos bombeiros xa non había ninguén no interior da vivenda. Aínda así, os 4 membros da familia, 2 deles menores, foron trasladados por precaución ao Hospital do Barbanza por intoxicación leve de fume. Dende o Concello, a través do Departamento de Servizos Sociais, xa se puxeron en contacto coa familia para ver se fora necesario a súa axuda. Tan pronto me acabo de enterar, pois tamén puxen en conocimiento dos servicios sociales esta situación para que intente averiguar as circunstancias, sobre todo personales, e se en estos momentos esa familia necesita algunha axuda de pernotación ou outras, non? Por lo tanto, pouco máis podo engadir en estos momentos, non? A Policía Nacional investiga as posibles causas do lume. Todo apunta a que a súa orixe puidera ser un curtocircuito nunha manta eléctrica.